Nun prazo máximo de 3 anos, os clons de albariño poderían comercializarse. A Estación de Viticultura de Leiro, en Ribadumia, seleccionou 10 exemplares mellorados en produción, acidez e grao. Son as cepas de albariño que producen máis que a media, que teñen un grao alcohólico superior á media e que posúe unha acidez total menor. O camiño para chegar ata aquí foi longo e lento. Dunha selección principal de 112 cepas, finalmente seleccionáronse eses 10 clons que son os que agora a Xunta quere producir co cultivo de pesnais para poñelos a disposición dos agricultores a comezos da vindeira década. A día de hoxe, a situación é que estamos xa na fase de establecemento do campo de pesnais. Se estima que en un par de anos, 2-3 anos, todo ese material poda estar a disposición dos viveiros que se van a dedicar a multiplicar e a reproducir esas plantas para poñelas en mans do sector. O que vamos a ter é planta certificada do cultivar albariño, que vamos a saber que vai a cumprir as condicións de garantía que esa variedade está libre dos virus que nos marca e que teñen unhas características que nos van a aportar, nos van a permitir elaborar viños de mellor calidade. A selección clonal fíxose en base a un estudo xenético e tamén a unha escolla sanitaria. Cada un dos 10 clons ten unhas características determinadas, o que permitiría a cada produtor seleccionar aquel que mellor responda ás súas necesidades. Cada clon ten un perfil, é dicir, os viveiros van a ter a súa disposición a ficha de cada clon. Entonces, en función das condicións de suelo, do que se queira potenciar, porque hai clons que poden potenciar, imagínate, pois un potencial productivo máis alto. Outros, ao mellor, adáptanse a zonas donde as maduracións son máis difíciles. Entonces, en función de eso, cada un debe decidir co perfil do clon que é o que mellor se adapta ás súas circunstancias, porque cada zona vai ter unhas condicións e cada clon vai a reforzar unha parte. Hai moitos anos que os adegueiros e os produtores do Salnés reclaman que a Administración poña no mercado estes clons. A inquietud é grande, a demanda é grande, e nos interese moito, porque un proceso de selección clonal é un proceso moi largo, no que hai moito esforzo, hai moito traballo, hai diñeiro invertido, e iso ten que pasar a mãos do sector. E nós somos os primeiros interesados en que eso pase. As investigacións que agora se centran nos pesnais que se cultivan na Vega deixan datos sorprendentes. En case todos os casos, as cepas elixidas superan os 13 graus de alcohol e varias delas producen máis de 2 kilos de uva, o que supón un incremento productivo de ata o 63% sobre a media.